O Concello de Noia vén de aprobar varios proxectos incluídos no Plan de Mellora de Camiños Rurais. Un deles contempla a pavimentación e canalización de pluviais na estrada de Sobreviñas nun treito que conecta coa baía. Vimos de aprobar un proxecto para acondicionar o que é o firme dende o Pazo da Peña do Ouro en Sobreviñas ata o lugar de A Baia. É unha actuación encadrada dentro das actuacións de camiños rurais, é unha zona onde había necesidade de actuar, e o acceso tamén ao cementerio digamos municipal do Paramo. Esa actuación vai a supoñer a pavimentación e a mellora do firme e tamén determinadas actuacións na mellora da condución das augas da choiva, as augas pluviais. Esta actuación súmase á prevista en San Paio para mellorar a conexión con Santa María de Roo e as xa executadas nos lugares da Rasa, Vilardante e Vilafaveiro. Tamén se vai a levar a cabo unha actuación en San Paio para mellorar o firme da estrada que conecta o lugar de San Paio con Santa María de Roo. Esta é unha actuación que vai abarcar en primeira instancia unha parte dese percorrido, que a posibilidade despois de continuar esas actuacións. Son actuacións de mellora do firme, actuacións que buscan pois continuar mellorando determinados camiños e determinados accesos no rural. En paralelo a estas actuacións centradas no rural, o Concello ten previsto iniciar de xeito inminente as obras de pavimentación e construción de beirarrúas na Rúa da Igrexa, que conecta con Santa Cristina de Barro. Os traballos xa están adxudicados e dependen da finalización das obras da travesía de Noia, posto que se trata dunha vía adxacente na que tamén se pretende favorecer a accesibilidade.